Facemos falar dun libro de Rocío Bonilla que vai dirixido aos máis pequenos e que se titula Grazas, historia dun rueiro. E agora nas cidades a comunicación, ou digamos a relación entre os veciños eh fluctúa un pouco, é certo que hai xente que se coñece moito, hai outros que non tanto, pero moitas veces nos vecindarios grandes No mellor pois, pasan os desapercibidos os veciños máis inmediatos non? e Rocio Guionilla aquí o que nos conta é precisamente que sempre hai alguén interesante a quen coñecer o lado e, e como manter esas boas relacións entre veciños o libro ademais ven acompañado ao final dun pequeno xogo precisamente o xogo do rueiro para ir coñecendo os veciños e irnos relacionando máis uns cos outros